Hola a todos, que tal, como estades? Bueno, hoxe imos a facer a segunda sesión de Pilates, de acordo? Vamos a seguir facendo un poquinho os exercicios sencilliños, vale? Cada un ten que facer o que pode e nada máis, vale? Sentindo un poquinho esa intensidade do exercicio, pero vámoslo a facer de maneira que empecemos suave, pero xa o exercicio terminémolo xa forzando un poquinho máis, de acordo? Vamos a facer esa progresividade durante as 10 ou 12 repeticións que vayamos a facer de cada exercicio, de acordo? Vale, pois nada máis, xa temos aquí a nosa toalla, a nosa esterilla preparada e non vamos necesitar nada máis, de acordo? Solamente poñer moitas ganas e moito ánimo a todos, de acordo? Comezamos moi relaxados, tomando conciencia da posición corporal, de acordo? Poñemos a espalda recta, poñendo a zona lumbar apoiada no chan e a cabeza que quede dereita con respecto á liña da espalda, de acordo? Pois primeiramente vamos cos brazos, vale? Recolocamos, coñémonos dereitiños e elevamos os brazos diante do peito. Vale, vamos a facer simplemente movimento dos ombros. É un movimento moi cortiño e vamos así, aplanamos os ombros no chan, estirámolos hacia arriba, vale? Sempre tendo conciencia da zona abdominal, vale? Meténdoa hacia adentro. Collemos o aire e soltamos o aire arriba. Collemos aire e soltamos aire. Collemos aire, soltamos aire. Aí, tirando os brazos sempre estirados, vale? Non facemos, recollemos os codos, non, temos que ter sempre os brazos estirados. Aí. Moi ben, aguantamos aí, posición neutra, vale? Aguantamos posición normal. E agora vamos a levar un brazo por riba da cabeza e outro pegado ao chan. Estirando, a zona lumbar ben metida, apretada contra o chan e a espalda tamén, vale? Sempre sen forzar demasiado, vale? Ter en conta do exercicio de corrección que temos que facer, pero sen forzar. Nunca temos que chegar a que nos doe a espalda, vale? Temos que chegar aí pouquinho a pouco todos os días, ensinando ao corpo a recolocarse. Ben, collemos o aire arriba, soltamos o aire abaixo. Collemos aire, soltamos aire. Collemos, soltamos. Ben, vale, ahora levamos os brazos arriba, seguimos apretando o embigo adentro e vamos agora abrindo os brazos como se tivéramos unha pelota moi grande, collémola así, vale, non fai falta estirar de todos os brazos, collémola así e soltamos outra vez arriba, apretando os pectorais, vale, e fixando ben o abdomen adentro. Collemos aí, venga, 1, soltamos aí, 2, 3, 4, 5, 6, 7, apretando o ombligo dentro, 8, 9, temos que forzar sempre un poquinho o movimento, así. E ter conciencia de que estamos traballando, que estamos reeducando un poquinho o corpo. Aí. Imos a estirar agora totalmente brazos e pernas. Manteño estirado. Aí. Ben, agora, si totalmente estirados, recollemos aquí unha rodilla,
flexionllo, trémolo o peito. Primeiramente, coa cabeza apoyada no chan todavía, vale? Estiramos os brazos, metendo o embigo. 2. Estiramos os brazos. 3. Estiramos os brazos. 4. Collemos aire. 5. Collemos aire. 6. 8. Estiramos. 9. Collemos. 10. Bien, ahora elevando un poquinho o tronco, aí. Collemos aire, levantando un poquinho a cabeza e os ombros do chan. Collemos aire, veña. Collemos aire. Sempre aí, adaptando o movimento e respiración, de acordo? Aí. Estirámonos, ben. Bueno, pues vamos quentando un poquinho. Imos, levamos as pernas aquí, en ángulo recto, os brazos pegados ao corpo, e levantamos un poquinho a cabeza e hombros, aguantamos cos brazos elevados, e vamos a contar hasta 100, vale? Vamos aí, 1. 50, 60, 70, 80, 90, el 100. Muy bien, baixamos, pernas, brazos, estiramos. Muy bien, relaxamos. Bien, vamos ahí, pernas flexionadas, ahí para hacer traballar os abdominais, aí, sempre pernas flexionadas, de acordo? Estiramos os brazos aí, e agora vamos a subir a cabeza e os hombros buscando aí arriba. Metemos en vigo, aguantamos aí e baixamos, veña, 1, soltamos o aire. 2, veña, sen prisa, aguantando un poquinho aí arriba. 3, arriba otra vez. 4, ahí metiendo en vigo adentro, hacia arriba, ¿vale? 5, 6, arriba. 7, arriba. Cada uno que pueda. 8, arriba. O cuello estirado, ¿vale? 10. 11. 12. Muy bien. Estiramos. Se hacemos ben, este exercicio cansa, de acordo? Tedes que notar que traballades aquí ben, a zona abdominal. Vamos aí, primeiramente levamos os brazos acompaña a cabeza, subimos un pouquinho e vamos a estirar adiante hasta onde podamos, volvemos a baixar gradualmente. Se algún non pode subir de todo, hasta donde poida e abaixo, vale? Hasta donde poida, aguantamos aí un pouquinho e volvo abaixo. E os que poidan subir, subimos, veña. 10 veces, estiramos
baixamos, estiramos, subimos, intentar non despegar os pés do chan, os pés sempre en contacto co chan, de acordo? Baixar despaciño, sen presa, subimos, baixamos, collemos aire, subimos e baixamos, collo aire, subimos, baixamos, collemos aire, despaciño, sentir a espalda curva agora, vale? Metemos ben o embigo dentro e baixando gradualmente. Estamos adiante, como poidamos. Temos aquí pouco espacio. Hai que aproveitar o pouco espacio que temos. Moi ben. Tiramos. E quedamos aquí un poquinho. Volvémonos a estirar. Bueno, subimos outra vez. E vamos a poñernos agora. Vou poñer así para que me echades un poquinho mellor. Imos a abrir un poquinho as pernas, de acordo? E vamos a ter a espalda máis recta o máis recta posible. Abrimos os brazos. Aguantamos aí e soltamos o aire a un lado e a outro lado, vale? Xenamos o peito a un lado e a outro lado. E collemos aire, soltamos. Pernas estiradas, collo aire, soltamos. Xirando o que poidamos. Moi ben. Baixamos os brazos. Flexionamos as pernas. Colocámonos aquí. Agora imos comezar desde aquí, vale? Con as pernas flexionadas, estiramos os brazos, seguimos coa espalda recta e agora vamos a meter o embigo dentro, doblando ben, baixando, baixando, baixando hasta onde poidade volver a subir, de acordo? Se podedes baixar un poquinho máis, baixamos un poquinho máis e volvemos a subir. Gradualmente vamos buscando un poquinho máis, pero sempre ata o punto onde poidamos volver a subir, vale? Baixamos e volvemos a subir. Non vale lanzar, vale? Non vale facer isto. Temos que subir controlando o movimento, sen facer trampas. Baixamos, controlamos, volvemos a subir. Venga. Se vos costa moito, podedes intentar estirar un poquinho máis as pernas, de acordo? Canto máis flexionamos as pernas, máis difícil é subir. Buscamos aí un grado que podamos subir e baixar, vale? Con esforzo, pero sin deixar a vida no intento. Aí. Baixamos, controlamos. Estiro e volvo a subir. Hacemos aí 10 veces.
par de veces máis. Subo. Baixo. E subo. Última. De acordo. Moi ben. Baixamos, baixamos, baixamos. Estiramos. Flexionamos as rodillas, os xeonllos, témonos aí ben apretados, a espalda ben estirada, e agora imos aquí, estiramos unha perna, arrado chan, e subimos arriba, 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 aguantamos aí a flexibilidade, todo o que podamos, podemos coller coa outra man, con as dúas mans aquí, e vamos traballando o tobillo, vale? Flexión, extensión no tobillo. Soltamos. Bien. Aquí, cos dedos hacia nós, soltamos o aire. Cos dedos hacia arriba, collemos aire. Soltamos, collemos. Soltamos, collemos. Aí. Movendo. Notar como estira por detrás do muslo. E tamén traballamos así os nervos. Moi ben, flexión. Levantamos a outra perna, collemos, estiramos. E vamos movendo aí, 1, 2, soltando aire coas puntas dos pés hacia nós. Collemos aire, soltamos aire. Baixamos, moi ben, soltamos un poquinho. Agora imos a facer o mesmo exercicio, pero complementando con outro exercicio, de acordo? Volvemos a levantar a outra perna, aquí, subímola, e vamos movendo o tobillo, pero ahora baixar, levamos aí, as puntas dos pés cara a nós, e a subir, as puntas dos pés cara arriba, vale? Baixamos, subimos, controlando, baixo e subo. Aí, buscando a máxima mobilidade do tobillo, o nocello. Aí. Baixamos, subimos. Baixamos. Aí, intentamos traer a rodilla ben hacia arriba. Subimos, baixamos, subimos, baixamos. De acordo, vamos con outra perna. Estiramos, primeiro arrodo chan, agora subimos. Aguantamos aí un poquinho, e baixamos, e subo. Baixamos, subimos, veña. Vamos aí, traballando a flexibilidade do tobillo e movendo os nervos, sobre todo traballamos aí nervio ciático, nervio popliteo, os nervos que baixan pola perna. Perfecto, recollemos, soltamos aí un poquinho pernas. Vale, imos colocar as mans xusto detrás
na nuca, de acordo? Metemos ben a ombigo dentro, as pernas xuntas, e vamos a subir cabeza e hombro, vale? Isto é unha abdominal clásica, aguantamos aí un poquinho arriba, collemos aire, veña, soltamos, 1, 2, collemos aire, 1, 2, collemos aire, 1, 2, metendo ben o ombigo adentro, soltando aire arriba, collendo aire abaixo, sempre intentando levantar cabeza e hombros, de acordo? A zona lumbar ben apoiada no chan. E metendo o ombigo adentro. Moi ben, volvemos a estirar brazos e pernas. Crecemos ben aí. E vamos a buscar a posición lateral, de acordo? Vamos a posición lateral. O ombigo metidiño dentro, o brazo ben apoiado aquí. E agora, en vez de estar totalmente estirados, vamos a flexionar un poquinho a cadera, vale? Traemos aquí as pernas un poquinho adiante, de acordo? O brazo ben estirado, apoiamos ben a cabeza na man, metemos o ombigo dentro sempre e vamos a mover a perna adiante e atrás, de acordo? Soltamos, collemos aire, veña, soltamos, collemos esta man sempre apoiada no chan, aí, solto, collo aire, soltamos, collemos aire, veña, buscando, adiante, aí, apretando glúteos atrás, e tratando de levar a perna o máis adiante posible. Aí, veña, apretando o glúteo atrás, e estirando isquios adiante, contraendo abdominal sempre. Moi ben, baixamos, perfecto. Seguimos totalmente estirados, esta man ben apoiada, e vamos abrindo e pechando pernas, de acordo? Arriba, 1, 2, 3, 4, 5, veña, o cuello ben estirado, 6, arriba, 7, 8, buscando arriba, 9, 10, 11 e 12, moi ben, estirámonos, agora vamos a elevar as dúas pernas, elevámonos ben aí, e agora vamos, como estiverodes, dando patada, adiante e atrás, vale? 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, vale? Agora mantémonos aquí, sen soltar aínda, e vamos a facer 10 un poquinho máis rápido. Veña, vamos aquí. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Moi ben, perfecto. Baixamos. Ajá. E agora imos a facer boca abaixo. Poñémonos aquí, boca abaixo, as mans apoiadas aquí. Imaginade que estades como arrastrándolos hacia adiante, vale? Colocamos as mans e fixamos aquí a espalda. Apretamos ben os glúteos, os talóns dos pés tócanse, de acordo? E agora vamos a levar as pernas hacia arriba, vale? Vale, 1, 2, 3, as rodillas estiradas, 5,
6, 7, apretando los glúteos, 8, 9 e 10. Muy bien, perfecto. Vamos a estirar un poquito la espalda, atrás. Ahí, buscamos hasta donde lleguemos. Perfecto, pues ahora tócanos o mesmo de antes por outro lado, vale? Para non darvos a espalda, deixamos de xirar aquí un poquinho. Aquí. Preparados. Flexionamos primeiramente un poquinho a cadeira, levamos as pernas un poquinho atrás, estirados, eso sí. E veña, vamos a facer adiante, atrás, veña. 1, apreto. 2, apretamos glúteos. 3, 4, controlando o movimento. 5, apreto glúteo. 6, apreto, venga, a barriga para dentro. 7, 8, aí, sempre a tripa para dentro, vale? Cando vamos coa perna cara atrás, tendemos a sacar barriga para fora. Non, hai que controlala aí dentro, metendo ben adentro. Aí, intentar que non haxa moito movimento de tronco durante o movimento, vale? Ten que estar o tronco aí quieteciño. Vale? Perfecto. Agora, aí como estábamos, abrindo, pechando o brazo, o perna. Aí vamos. 1, 2, arriba. 3, sen tocar os pés, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 e 12. Muy bien, aguantamos aí. E agora vamos a levar os pés, un adiante e outro atrás ao mesmo tempo, vale? Venga. 1, 2, estiramos. 3, estiramos. 4, 5. Aí, tens que rotar sobre a cadeira, 6, 7, 8, perna atrás, 9 e 10. Muy bien, aguantamos aí un poquinho e ahora un poquinho máis rápido. Adiante. 1, 2, sen que manee o corpo. 4, 5, 6, controlando o movimento. 8, 9 e 10. Muy bien, aguantámonos e baixamos. Perfecto, poñémonos outra vez. Boca arriba. Aí, perfecto. Ben, collemos un xeonllo e vamos a estirar a outra perna aquí, de acordo? O agarro sempre é deste xeito. Esta man dereita vai a rodilla esquerda e a man esquerda vai ata a pantorrilla, de acordo? Levantamos aquí e agora cambiamos. Aí. Tedes que estirar a perna totalmente, de acordo? E aguantamos aí. Cambiamos. Cambiamos, venga. Elevando cabeza e hombros tamén, Cambiamos. Cambiamos. Cambio. Cambio. Muy bien. Agora imos facendo 10 rápidos, vale? Venga, vamos alá. 1, 2, 3, 4, 5. Estirando ben a perna. 6, 7, 8, 9
e 10. Baixamos. Aí, estiramos. Perfecto. Ben, agora imos a poñer unha perna estirada e outra perna traémola hasta aquí arriba, vale? Sujetamos ben aí, estirando esta perna todo o que poidamos, vale? E vamos a ir a cambiar 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 e 10. Muy bien. Ahora 10 veces un poquillo más rápido. Ven. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 e 10. Muy bien. Soltamos. Y colocamos la espalda recta. Muy bien. Descansamos un poquillo. Perfecto. Imos a poñer as mans detrás da nuca. Colocamos a espalda ben recta. E agora vamos a levar as dúas pernas estiradas todo o que poidamos, de acordo? Intentar que nos cheguen as pernas o máis cara a nós posible. E agora vamos a balancear un poquinho. Soltamos e subimos. Se levantar os glúteos do chan, vale? Non vale, por agora non vamos a facer isto, simplemente é balancear as pernas cara adiante e cara atrás. Se algún lle pesa moito e non pode axudarse un poquinho por brazo, vale? Como fixen eu agora, vale? Sabedes que podedes, poñedes as mans aí atrás e facemos 12, veña. 1, 2, se levantar os glúteos, vale? 3, 4, 5, 6, levantamos un poquinho a cabeza de hombros, 7, 8, 9 e 10. Muy bien, baixamos. Perfecto. Vale, pues agora seguimos con as mans aquí, detrás da nuca. E vamos a subir primeiro unha perna e logo a outra, de acordo? Subimos aquí, perna estirada e vamos aquí a chegar por un lado e polo outro, veña. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Rápido. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 e 10. Muy bien, baixamos e estiramos. Seguimos los brazos, con las pernas estiradas, subimos el cuerpo otra vez. Ahora lo que vamos a hacer es separar un poquillo las piernas, ¿de acuerdo? Los brazos estirados aquí adelante, la espalda lo más recta posible. Y ahora lo que vamos a hacer es crecer muchísimo, cabeza arriba, y ahora estiramos la espalda, cara atrás. Buscamos chegar un poquinho máis adiante. Crecemos. 1, 2, nos quedamos adiante. 3, adiante. 4, 5, 6, 7. Estamos adiante, 8, adiante todo o que poidamos, 9, cada vez un poquinho máis, 10, adiante,
11 y 12. Muy bien, soltamos despacillo, baixamos. Perfecto. Ímonos poñer boca abaixo. Aquí. Como fixemos antes, colocamos os brazos ben pegados ao chan, apretamos os glúteos, subimos as pernas, os talóns xuntos, os brazos, os ombros hacia atrás, apretando ben os glúteos. Agora vamos abrindo e pechando, ben. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 10, 11, 12, 13, 15, 16, 17, 18, 19 e 20. Muy ben. Baixamos e estiramos. Un poquito máis. Xa estamos rematando. Agora imos rematando os exercicios cunha prancha, de acordo? Colocámonos boca abaixo, apoyamos os antebrazos aquí, unha posición cómoda. Os pés podemos apoyalos cos dedos no chan, non sei se se me ve ben. Apoyamos así. Se podedes apoyar os antebrazos e os pés dentro da toalla, mellor, vale? Que somos moi altos, temos estes problemas. Preparados, subimos, primeiramente subimos solamente a cadera facendo unha plancha, de acordo? Apoyamos as rodillas e metemos o ombligo para dentro e aguantamos aí, contamos hasta 10. 1, 2, 3, facendo porta hacia dentro, 4, 5, non vale deixarse aquí, hai que meter aí o ombligo dentro. 7, 8, 9 e baixamos, moi ben. Se algún xa lle costou moito esta, pode seguir a facer esta outra vez, vale? Por demais, podemos levantar un poquinho cadera, apretamos aí o ombligo e subimos as rodillas. Se onllos, aguantamos aí. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 e baixamos rodillas e baixamos caderas, moi ben. Vale, pois agora vamos a facer un poquinho máis difícil. Vamos a subir primeiro caderas, subimos as rodillas, agora subimos unha perna e movemos aí. 1, 2, aguantando aí. 3, de paso estiramos aí un poquinho. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, cambiamos, venga, 1, 2, 3, venga, buscamos a plancha, non vale subir o cu. 5, 6, 7, 8, 9 e 10, moi ben, apoyamos e baixamos. Perfecto. Estiramos a espalda outra vez. Moi ben, imos a comezar xa porque aparte dos estiramentos, de acordo? Xa terminamos un poquinho coa parte de control postural, de forza, vale? Agora imos a empezar a estirar un poquinho. Colocámonos en 4 apoios, vale? Os que teñan os tralemas de bonecas, colocámonos desta posición e vamos a ir movendo de embigo arriba, embigo abaixo, venga, soltando, collemos aire, venga, soltando, collo aire,
Aí, facendo movimento desde a cadera, todo o que poidamos desde a cadera. Moi ben. Voltamos a estirar un poquinho a zona lumbar. Moi ben, pois agora imos coa rutina para estirar, de acordo? Poñémonos aquí de lado, embigo ben metido, collemos aquí un pé, estiramos a rodilla cara atrás, todo o que poidamos. Aí. Ben, pasados uns 8 segundos, 10 segundos, estiramos un poquinho máis. Sempre o embigo para dentro, Aí non deixedes a barriga fora, aí. Traela dentro. Agora se podemos, un pelín máis, veña. Perfecto, moi ben, soltamos. Ben, agora collemos a punta do pé e tiramos todo o talón, arriba todo o que poidamos. Abrindo ben, levando o talón arriba. Un poquinho máis. E agora con cuidadiño xirámonos e collemos o pé coas dúas mans. Seguimos tirando o talón arriba. Cada un que estire o que poida, vale? Tedes que notar que estira ben por detrás, por las zonas dos isquiosurais. A perna abaixo ben estirada. Procurar que non este así aberta, vale? Que este seguindo a liña do tronco. Aguantándose un poquinho. Perfecto, soltamos. Vale. Xirámonos cara ao outro lado. De acordo? Para non dar las costas, xírome eu. Así. Estiradiños. Collemos unha perna e estiramos. Vale? As xeonllos que non estén moi separados, tampouco que estén xuntos, vale? Aí a anchura das caderas. Aí, levamos o embigo dentro, a cadera cara adiante e o xeonllo cara atrás. Vale? Facemos este xeito, este movimento. Aí. A cabeza descansa sobre a man. Aí, descansa, sen facer forza co pescozo. Crecendo, crecendo, sempre sentir que vos estirades de verdade, un poquinho máis. Un poquinho máis. Agora collemos as puntas do pé, seguimos en posición lateral, de acordo? Ben estirados, subimos o talón arriba.
Aí, estiramos ben. Crecendo. Seguimos en tendido lateral, de acordo? Non deixedes que vos vaya a cadeira para atrás. Estamos aquí, tendido lateral. Agora sí, deixámonos ir un poquinho atrás, apoyamos ben a cadera, esta perna que non este aberta, que este seguindo a liña do tronco, e tirando o talón arriba, todo o que apoyamos. Baixamos. Perfecto. Soltamos aí un poquinho. Ben, agora collemos o xeonllo, abrímolos e abrimos tamén os pés cara fora, vale? Facendo aí unha rotación interna da cadera, aí, do muslo, metendo o abdomen adentro, non estedes aí coa espalda arriba, recollemos aí, o abdomen cara adentro, e abrindo os pés cara fora. Moi ben, agora collemos os pés, xuntámolos e cos cómodos podemos axudar a abrir as pernas un poquinho máis, aí. Intentando levar as xeonllos cara aos lados, todo o que nos dé a cadera. E os pés cara a ingle. Un pouquinho máis. Moi ben, agora sen soltar, collemos as puntas dos pés e abrimos todo o que podamos. Agora sen soltar, soltamos talóns arriba, intentando estirar as pernas todo o que poidades, sen levantar os glúteos do chan, non vale facer aí, hai que estirar cos glúteos aí apoiados no chan. Un pouquinho máis. Soltamos. Perfecto. Relaxamos aí un pouquinho. Ben, vamos a estirar o piramidal, este músculo de aquí. Para iso, cruzamos este pé, traémoslo ben aquí a cadera e empuxamos esta rodilla cara fora, vale? Apoyamos ben a zona lumbar. Agora vamos a coller esta perna metendo a man por aquí. Collemos esta rodilla, este xeonllo e traémolo cara ao peito. Abrímonos aí un poquinho para fora para que estire un poquinho máis. Aí. Tensamos un pelín máis, aí, estiramos ben.
Muy bien, cambiamos, cruzamos a outra perna, cruzamos ben, vale? Non a deixedes aquí, podes traerla un poquinho máis todavía, e empuxamos o xeonllo para fora, coa outra man empuxámoslo cara fora. Aí a zona que estades ben equilibrados, aquí, empuxamos aí, que estira un pouquinho. Agora collemos o xeonllo por dentro e traémolo cara a nós. Intentar que este a espalda ben recta, vale? Non poñades a cabeza aquí, a cabeza ben estirada, e senón colocamos unha almofada na nuca. Perfecto, soltamos, moi ben. Agora podes poñervos de pé ou ben controlando así, ou se queredes tomádevos e nos poñemos sentados aquí, de acordo? Estiramos as dúas pernas, a espalda recta, cruzamos un pé por encima da outra perna e abrazamos o xeonllo, todo o cuidamos, traémolo cara ao peito contrario, vale? Peito esquerdo coa rodilla dereita e a espalda ben estirada. Intentamos ir un poquinho cara adiante. Vale, agora se temos o xeonllo dereito aquí arriba, a man dereita levámola atrás. Estiramos ben, coa espalda ben estiradinha. Cambiamos de perna, estiramos e cruzamos a outro pé. Abrazamos ben, levamos o tronco ben adiante e arriba. E agora xiramos cara ao lado contrario, vale? Aí. Temos que levar a vista cara ao glúteo que estamos estirando. Espalda ben recta, o cuello ben estirado. Moi ben, pois agora poñémonos boca abaixo, estiramos primeiro a espalda, estiramos un pouquinho abdominais, tirando o cuello ben arriba, non vale deixarse caer, vale? Temos que sentarnos arriba, apretamos os glúteos, e o cuello ben arriba, cerramos a boca, e tiramos o mentón cara arriba. Vale, volvemos atrás, estiramos, ben. Ahora podemos intentar buscar coas mans
os tobillos e facernos aquí unha bola. Aí agrupámonos ben, intentamos que a cabeza non soporte peso, vale? Non vale estar apoyado aquí enriba da cabeza, temos que estar enriba das pantorrillas. Metendo a cabeza ben, pero sen apoyarla no chan. Moi ben, pois agora ímonos a poñer de cuclillas, vale? Poñémonos dentro da esterita, vale? Apoyamos as mans, subimos e vamos a intentar apoyar os talóns sen perder o equilibrio, aí notando como estira por o tendón de Aquiles, polo sóleo, aí buscamos as palmas no chan e desde aquí tiramos glúteos hacia arriba todo o que podamos, o que nos permita a flexibilidade. Subimos arriba e agora vamos pouquinho a pouco, terminando co pescozo e arriba.